Bo día a todos e a todas, e antes de dar comezo á sesión extraordinaria do Pleno da Corporación Municipal, facemos un minuto de silencio. Pois comezamos co pleno extraordinario da Corporación Municipal con a seguinte orde do día: ratificación da urxencia do pleno extraordinario convocado para o 30 de xullo. Ten a palabra o señor Represas. Bo día. A motivación de urxencias está recollida no orde do día, pero basicamente en relación ao punto do ciclo integral de agua, que temos un contrato prorrogado subsidiariamente e hai que, adxudicado na mellor brevidade posible, como así se acordou nese acordo plenario de establecer esa prórroga obligatoria, digamos, de prestación do servicio. En relación ao seguinte punto, a licitación das obras da novo módulo cuberto de atletismo, pois está supeditado a unha serie de subvencións, con unha serie de fondos, pois hai que poder licitalo canto antes para poder cumprir eses plazos administrativos. Pasamos á votación da urxencia. Votos a favor? Abstencións? Votos en contra? Comezamos coa orde do día, que a aceptación se procede da proposta de mesa de contratación respecto da clasificación de ofertas, requerimento de documentación á licitadora que presentou a mellor oferta para a obra Ciclo Integral da Auga. Ten a palabra a señora Bautista. Hola, buenos días a todos. Como ben sabedes, tramítase no Concello de Ponteareas o expediente 9488/2024 para a contratación mediante procedimento aberto da concesión do Servizo Integral da Auga no municipio de Ponteareas. O contrato ten un valor estimado de uns 88 millóns de euros, IBE excluído, un orzamento base de licitación de 12,5 millóns de euros, IBE excluído, e unha duración de 25 anos. De conformidade coa cláusula 10 do prego de cláusulas administrativas particulares, o Pleno do Concello e o órgano de contratación. Na sesión celebrada o 14 de xullo de 2026, a Mesa de Contratación tomou coñecemento do informe técnico de valoración de ofertas, no que se determinou que a oferta presentada por Gestión e Técnicas del Agua, o sea, Gestagua, se atopaba incursa en presunción de anormalidade. En consecuencia, requerirse a cita á empresa no plazo de 5 días hábiles a justificación que desagregase de forma razoada e detallada os parámetros e condicións da súa oferta. Con data 21 de xullo de 2026, Gestagua presentou documentación requerida que foi remitida á asistencia técnica da Mesa da Contratación para a súa análise. O 27 de xullo de 2026 emitiuse informe técnico, no que, tras análisis pormenorizado da documentación presentada, se conclúe que esta resulta suficiente para acreditar a viabilidade da oferta. Na sesión celebrada este martes 28 de xullo de 2026, a Mesa de Contratación acordou facer súas as motivacións e conclusións do referido informe técnico e propoñer ao órgano de contratación a aceptación da justificación presentada por esta empresa. Así mesmo, a Mesa de Contratación clasificou as ofertas admitidas por orden decrecente da súa puntuación.
En primer lugar, FCC Aqualia S.A. con 94,9 puntos. En segundo lugar, Utefaxa Copasa, 91,6 puntos. En tercer lugar, Viacua, Gestión Integral de Aguas de Galicia, con 91,5 puntos. En cuarto lugar, Gestión y Técnicas del Agua, con 90,35 puntos. En quinto lugar, Espina Delfín, con 93 puntos. En sexto lugar, UTE, Sacir Agua, Estraco, Construcciones e Proxectos, con 84,8 puntos. Finalmente, a Mesa de Contratación propuso a adxudicación do contrato a favor de FCC Aqualia, por ser a licitadora que presentou a mellor oferta e obtivo a maior puntuación cun total de 44,9 puntos sobre 100. A vista do anteriormente exposto, se propón ao Pleno os seguintes acordos. En primer lugar, aceptar a proposta motivada formulada pola Mesa de Contratación na sesión celebrada o 28 de xullo de 2026, a vista do informe técnico emitido polo 27 de xulio. Considerar suficientemente justificada a viabilidade da oferta presentada por Gesagua. En segundo, aceptar a clasificación das ofertas efectuadas pola Mesa de Contratación por orden decrecente de puntuación, estando en primer lugar FCC Aqualia con 94,90 puntos. En terceiro, aceptar a proposta formulada pola Mesa de Contratación a favor de FCC Aqualia por ser a licitadora que presentou a mellor oferta, cunha puntuación total de 94,9 puntos sobre 100, sen que o presente acordo implique aínda a adxudicación do contrato. En cuarto lugar, dispoñer que o Departamento de Contratación requira electrónicamente a FCC Aqualia para que dentro do plazo de 10 días hábiles contados desde a seguinte á recepción do requirimento presente a documentación que se relaciona a continuación. Pues non vou lelo todos, son os puntos importantes. Primeiro punto, personalidade e capacidade de obrar, no que ten que incluir toda a documentación que está no escrito que todos tedes. Despois, inscripción no Rexistro Oficial de Licitadores, inexistencia de prohibicións de contratar, solvencia económica e financiera, solvencia técnica ou profesionalidade, quedou atrás obrigacións tributarias e coa seguridade social, integración da solvencia con medios externos, disponibilidade efectiva dos medios comprometidos, documentación xa presentada ou consultable, garantía definitiva. En quinto lugar, advertir a FCC Aqualia de que de non cumplimentar adecuadamente o requirimento dentro do plazo concedido, entenderase que retirou a súa oferta, procederase a exixirlle o importe equivalente ao 3% do orzamento base de licitación IVA excluído, que ascende a 375.000 euros, en concepto de penalidade sen perxuízo da eventualidade concorrencia de prohibición de contratar prevista no artículo da lei. Neste suposto, procederás a requerir a mesma documentación á seguinte licitadora, pola orden na que quedou clasificadas as ofertas. Sexto, unha vez recibida a documentación, dar traslado á Mesa de Contratación para o seu exame e cualificación. Sétimo, facer constar que, ademais da documentación comprendida no requerimento do artigo 150.2 da Lei 9/2017, FCC Aqualia, no caso de resultar adxudicataria, deberá presentar unha serie de documentación que está no escrito, o anexo 11, o anexo 10, presentar antes do inicio da prestación do servicio copia da póliza de responsabilidade civil, recibo acreditativo da súa vixencia cunha cobertura mínima de 1 millón de euros por anualidade de 500.000 euros por sinistro, conforme marca a cláusula 42 do prego. E presentar antes do inicio dos traballos a relación do persoal que terá acceso a datos de carácter persoal, con indicación do seu nome, apelidos, funcións, el lugar de presentación do servicio, prestación do servicio, así como dos compromisos de confidencialidade correspondentes. Oitavo, notificar o presente acordo a FCC Aqualia S.A. e dar traslado ao Departamento de Contratación e Intervención e a Tesorería Municipal para os efectos oportunos. De momento nada máis. Moitas gracias, señora Bautista. Ten a palabra o señor Ucha. Sí, bo día.
Vaya por diante que, bueno, xa que a concelleira estendeu 2 minutos e medio de tempo, solicito tamén que nos podamos estender un pouco. Xa é habitual que o faga, pero desta vez un pouco máis formal. Dito isto, isto é un auténtico escándalo. Dos maiores escándalos que hubo nesta corporación desde que Ponteareas en Común está nela. A verdade é que o de Raquel Bautista é alucinante. É alucinante. Tantos anos na sombra, pero a verdade é que esa sombra parece tremendamente ben traballada e tremendamente perigosa. Mira, Raquel, hubo unha cousa que te olvidaches de decir. Non falaches do informe de Liomar. Quen é Liomar? Quen é David López? Tiveches algunha reunión presencial con él? Tiveches algunha reunión telemática con él? Coñeces a súa sede fiscal en Toledo? Está vostede preocupada porque este contrato ou esta posible licitación acabe nos xulgados? Está vostede preocupada porque isto poida ser o fin da súa carreira política? É vostede consciente da gravidade do que está presentando hoxe aquí? Agora entendemos a urxencia. Este expediente se compartiu con menos de 6 horas de antelación para o pleno ordinario do martes, día 28. Non cambiaches nin a fecha, Raquel. Hoxe día 30. Hoxe día 30 de xullo. E sabedes por que estamos hoxe aquí? Porque o martes se fixo tarde e non sumábades 11 votos. E entonces vos vistes na obriga de convocar hoxe un pleno ás 8 da mañán. Ese é o respeto ás institucións. E logo falades de corrupción. Quen é Liomar? Conteste, por favor, a esta pregunta. Vades a licitar un contrato de 25 anos que va a condicionar o futuro do Concello de Ponteareas por unha cantidade de 86 millóns, 88 millóns de euros nun proceso que unha das empresas implicadas vos está dicindo que é unha auténtica corruptela. Está aí no informe. Podes lelo, de Liomar. Por que aparece Liomar? Mira, sabes como se adjudica esta licitación? O 60% son criterios objetivos. Todas as empresas empatan. O resto son criterios subjetivos. E aí se desempata. Quen desempata? Liomar. Unha empresa formada por unha única persoa que foi contratada con supostas irregularidades porque non se lle propuxo a este pleno que se iba a contratar. Hai que ver se está dentro dos marxes legais. Esa empresa, que está formada por unha única persoa, participou en 5 procesos de licitación. Os 5 procesos de licitación os gañou FCC. Está vostede preocupada? De verdade ten tanta seguridade nas cacicadas que leva facendo tanto tempo que non está preocupada por este expediente? Eu, se fora o responsable deste expediente, non dormiría tranquilo. E eu creo que vostede o sabe. Eu me estou imaginando a Nava Castro e a Juan Carlos González Carrera nas súas reunións. E dice, yo hago mis mierdas y tú haces las tuyas, pero nos dejamos en paz. Porque si non nos entende. Si non nos entende. É alucinante. É unha pena que a veciñanza non poida ter o tempo e a información suficiente para poder coñecer isto. É unha pena. Porque sería unha sociedade verdadeiramente democrática. Pero non o é. Porque calquer persoa que sexa consciente de poder entender un pouco isto sabe perfectamente a barbaridade do que se vai aprobar hoxe aquí. A nos costounos, evidentemente, porque nos presentastes con 6 horas o expediente e o traíamos para o pleno ordinario do martes. E foi difícil, moi complexo, nese tempo poder sacar algunha cousa. Había partes que xa estaban traballadas dos outros plenos, pero había partes que non. E cando te atopas con un informe e unha empresa que está dicindo que vai a denunciar este expediente, que vai a denunciar esta licitación, e explica por qué, e analizas, e investigas, e buscas quen é esta persoa, e te atopas con un tipo de Toledo, con unha empresa unipersonal, que donde participa gaña FCC, dices, canto menos, é sospeitoso. Creo que vostede está cabalgando
nun fío tremendamente perigoso incluso para vostedes. Incluso para un goberno acostumado a facer estas cousas. Pode ir rematando. Sí, vou rematando xa. Incluso para un goberno que está acostumado a isto é tremendamente perigoso. A mí me gustaría que nos explicaras quen é este señor, cantas veces se reuniu vostede con este señor, porque este señor, únicamente este señor, é o que decide o futuro do ciclo integral do auga de Pontareas para os seguintes 25 anos. 88 millóns de euros dos veciños e das veciñas de Pontareas. Isto merece unha explicación en detalle. Moitas grazas. Por parte do PSOE, Pérez Pre. Moi bons días a todas e a todos. Como veis, xa se explicaba, estamos ante un dos maiores contratos deste Concello, un contrato que evidentemente se vai a sostener durante décadas, 25 anos concretamente, coas posibles prórrogas, e estamos falando dun contrato que se nos trae pola vía de urxencia, onde se nos pretendía que o analizásemos a documentación completa en menos de 6 horas, e aínda así, pois en vez de traelo a unha sesión ordinaria, onde teríamos bastante máis tempo para analizar e estudiar os documentos todos, se nos convoca para onte, para hoxe ás 8 da mañá, para poder resolver e opinar sobre este contrato. Nos vamos a centrarnos en 3 cuestións, non? A primeira xa expuxo con claridade o compañeiro de Pontareas en Común, e é a falla de transparencia, que non a dicimos nós, senón que a dicen empresas que participan do proceso de licitación, a falta de transparencia, a aparente falta de profesionalidade de quen vai a decidir este contrato, que nada ten que ver con estudios económicos e financeiros, e vai a tomar decisións ao respecto desa situación, aparte de todo o que comentou o compañeiro Manuel Ucha, non? E, por lo tanto, estamos ante unha situación de extrema gravidade dun contrato dunha magnitude como a que estamos a falar hoxe. E, por lo tanto, xa veremos se esta licitación non acaba tumbada nun xulgado por as graves irregularidades ou presuntas irregularidades que se están a cometer na súa licitación. Por lo tanto, deberían vostedes facer sober. Lamentablemente, a falta de transparencia, vamos a decir, os chanchullos nas últimas licitacións, os grandes contratos deste Concello, son a tónica habitual deste goberno. Xa miramos co contrato do lixo, onde da man da propia empresa fixeron vostedes o pliego de condicións, e agora estamos vendo con este ciclo integral da auga e con esta situación na cal nos atopamos a día de hoxe. Logo, doutro dos temas dos que queríamos falar é tamén da situación que xa comentamos en máis unha ocasión, e é que hoxe queda blanco sobre negro, xa levaba tempo, non? Pero, bueno, hoxe queda explicitado incluso nunha dos parágrafos, o sea, dos documentos que aporta a empresa posiblemente adxudicataria do contrato, e é o famoso canon de Aquaes, o cal vostedes queren tapar a súa cortina de fumo de que o incremento brutal que vostedes fixeron sobre os recibos tanto de usuarios domésticos como dos pequenos comerciantes do noso Concello era, xa casi nos quixeron vender que era motivado casi exclusivamente por este convenio que habíamos asinado ao anterior goberno. Pois as cifras están aquí ben claras. Hai que devolver entre 260.000 hasta 300.000 ao longo dos 25 anos. Vostedes sabe canto dan eso de subida ao ano para cada usuario? Se fixéramos así unha tabla media, 35 euros ao ano de subida habría que aplicar para pagar este convenio. Sabe canto lle clavaron vostedes aos usuarios deste Concello? No mellor dos casos, máis de 150 euros no incremento do recibo anual da taxa do saneamento e do abastecemento. Por lo tanto, aquí está a gran cortina de fumo despexada, o gran incremento que vostedes introduciron no recibo da auga vai a ser para pagar esas obras que vai no propio plego de condicións. Pero non hai un tema que nos preocupa, e nos preocupa de verdade, non? A parte de estes que non vamos a decir que sexan menores, ni moito menos, sobre todo o primeiro, e é este novo modelo que vostedes plantexan das EDARs autónomas, que xa dixemos que vostedes o que van a facer é espallar o noso rural con esas macrofosas sépticas
que van a plantexar, porque vostedes non plantexaron nin tan siquiera un sistema autónomo de depuración natural, non, plantearon fosas éticas que dice claramente a concesionaria dous temas para nós tremendamente relevantes, non? E un é que o tratamento dos lodos se vai a facer, evidentemente, tendo que ir a retiralos en camións cisternas e ter que ser depurados na edar da Moscadeira. Pero que xa advirte o propio informe, en este caso de Aqualia, é que... Bueno, pois... Ampliei o tempo, porque tiña unha intervención de 3 minutos e de 4 minutos, se se fijan, nada máis empezar o comenzo. Perfecto, non hai problema, señora Presidenta. Nada, pois este punto do tratamento dos lodos e das edades autónomas profundizaremos nel na segunda parte, porque tamén nos parece un tema realmente importante. Nada máis, moitas gracias por agora. Ten a palabra o señor Bouza. Bo día, señora Castro, señor Carrera. Que teñen que ocultar con este contrato? Hoxe traen a aceptación da proposta para adxudicar a ciclo da auga a un pleno convocado por urxencia con menos de 24 horas de antelación porque non foron capaces de leválo ao pleno ordinario con só 5 horas de antelación e hoxe convocan este extraordinario para as 8 da mañá. Previamente, no mes de marzo, mesmo sistema. O ciclo da auga un pleno extraordinario urxente ás 8 da mañá convocado na fin de semana. E previamente, este mesmo asunto do ciclo da auga xa viñera tamén a este pleno por urxencia, pretendendo que léramos máis de 3.000 páxinas de documento en só 5 horas. Señoras e señores da dereita, que teñen que ocultarnos? Por que tanto medo a que dispoñamos de tempo para estudar este expediente? Por que tanta presa? Dixémolo en todas as ocasións que actuaron así e repetímolo hoxe. É impresentable, é indecente e é miserable dende o punto de vista democrático que vostedes actúen así. É unha falta de respecto non a nós, sino a todas as veciñas e veciños que están representadas nesta corporación. E preguntaba yo ao goberno por que tanta presa? Pois está claro. Porque están nerviosos e nerviosas, porque achegas unha nova campaña electoral e o seu balance coa xestión da auga é un estrepitoso desastre. Sobre a auga en Pontareas, a verdade é que sí que falan os feitos, non? Primeiro, a veciñanza paga máis pola auga por culpa da suba brutal aprobada polo PP e a CIP. Xa pagaban máis pola suba do 25% aplicada ano pasado e agora pagarán aínda máis coas subas de máis de 100 euros para as familias e de máis de 300 euros para comerciantes, que se suman ás outras subas de impostos aprobadas por vostedes. Segundo, a súa gran mentira, a súa estafa electoral, a realidade da vergoña dun goberno trapalleiro. Miren, a señora Castro presentouse ás eleccións prometendo saneamento para o rural en só 2 anos. Non o di o Bloque, están os titulares. Mentiu. Leva máis de 3 anos na alcaldía e non executou novos proxectos de saneamento en ningunha parroquia, a pesar de ter eses proxectos e a pesar de contar cunha ampliación da depuradora para poder conectar as novas obras de saneamento. Mentiron e saben que mentiron e sabíano cando o facían. E terceiro, pretenden converter o rural de Pontareas nun campo minado de mini depuradoras. Esta é a imaxe do que vostedes queren facer, isto é, entre outras cousas, o que esconde este contrato. Encher as parroquias de mini depuradoras en vez dunha rede integral de saneamento. Este é o seu modelo. Pasaron de dicir que Pontareas tería saneamento en 2 anos a querer aprobar a concesión do ciclo da auga unha empresa que vai facendo obras de saneamento a cambio da concesión e xestión da auga durante os vindeiros 25 anos por un importe de 12,5 millóns de euros IBE excluído. Pero isto tampouco será inmediato. Falamos de que algunha parroquia podía ter saneamento cunha mini depuradora nos vindeiros 8 anos. Eu preguntáballes que teñen que ocultar. Igual queren ocultar casualidades, como a que xa se comentaba aquí, de que encargasen a consultoría técnica do expediente a unha empresa conformada por unha única persoa que non traballou en concellos galegos, sino fundamentalmente na provincia de Toledo. E nos preguntámonos, agardo que tome nota, señora concelleira, para respondernos na seguinte quenda. Onde está a autorización expresa do órgano de contratación que establece o artigo 326.5 da Lei de Contratos do Sector Público? Onde está motivado que de entre todas as empresas do sector se decidise contar con esta empresa de Toledo?
onde se acredita a experiencia específica na valoración de licitacións desta complexidade relacionadas á concesión do ciclo de auga. Segundo a lei, tiñan que ter vostedes pedido oferta a varias empresas. Por que non figura no expediente a solicitude de oferta a varias empresas? Como coñeceu o Concello a esta empresa unipersoal deste técnico? Porque, claro, casualidade, xa lle dixeron aquí, este técnico adxudica sistemáticamente os contratos a unha empresa que, curiosamente, é a empresa que vostedes propoñen aquí en Ponteareas. E a mesa de contratación asume o que di este técnico. Nós, en definitiva, podemos falar de casualidades ou podemos falar de irregularidades. E máis, hai unha solicitude reiterada de suspensión cautelar do procedemento de licitación e das actuacións de valoración polas irregularidades detectadas, pero vostedes, patada para adiante e a seguir. Veremos en que acaba todo isto. Moitas grazas, señor Bouzó. Ten a palabra o señor Represas. Señora alcaldesa, compañeros e compañeiras, hoxe damos un paso completamente decisivo para resolver un dos grandes retos que ten Ponteareas dende hai décadas, que é garantir un servicio moderno, eficiente e sostible do ciclo integral da auga. E quero comezar aclarando algo importante, que hoxe non estamos aprobando a adxudicación definitiva do contrato, senón que estamos traendo este pleno a aceptar a proposta da mesa de contratación, asumir a clasificación das ofertas e requerirlle a documentación á empresa mellor valorada e, sobre todo, que se lle vai requerir a presentación dun aval ou garantía de 4,5 millóns de euros. Isto é a decisión importante que se está tomando no día de hoxe. E, polo tanto, todo isto son trámites esenciais dentro dun procedimento riguroso, transparente e plenamente garantista. Este expediente leva meses de traballo técnico. Espera un momento. Eu estou cansada de que vostedes falten ao respeto constantemente. Con esas risas, teñen, como coñecen tamén o ROF, revisión. Non profiran, pois, palabras malsonantes, que falten ao decoro da corporación, nin insulten, porque é o que hai que facer. Aquí se está falando, lles parecería ben se nós, cando falen vostedes, esteamos riendo constantemente. Non se fai, non se fai. Entón, eu pido, por favor, de unha vez por todas, que respeten as intervencións de cada un dos concelleiros cando teñen a palabra. Ben, este expediente leva meses de traballo técnico e administrativo. Presentáronse 6 ofertas de empresas de primeirísimo nivel, que foron avaliadas conforme os criterios establecidos nos pregos. Incluso unha das ofertas, que inicialmente se foi descartada por presentar unha baixa temeraria, pois foi aceptada despois da súa justificación técnica, o que demostra que este procedimento cumple todas as garantías de rigor, obxectividade e con total respecto á legalidade. Pero máis aló do procedimento administrativo, hoxe estamos abrindo a porta ao maior investimento da historia en infraestructura hidráulica de Ponteareas. Falamos de máis de 32 millóns de euros destinados á ampliación da rede de abastecemento e, sobre todo, de saneamento. Un investimento que permitirá saldar unha débeda histórica co noso rural e avanzar cara a un obxectivo que ningún goberno conseguiu ata agora, que é que todas as parroquias do noso municipio dispoñan dunha rede municipal de saneamento. Estando previsto que a finais deste ano xa comecen as obras de saneamento en diferentes parroquias que se irán e que iremos anunciando próximamente. Obras que se estenderán durante os próximos 2 anos para, por fin, completar a rede de saneamento integral na totalidade das parroquias de Ponteareas. E isto non o pode decir ningún goberno dos pasados, especialmente o anterior goberno do BNG, Partido Socialista apoiado por Izquierda Unida ou como se chame. Ao mesmo tempo, modernizarase toda a rede existente, mellorarase o mantenemento, renovarase o sistema hidráulico, implantarase tecnoloxía para detectar fugas, mellorarase a eficiencia e reforzarase o control da calidade da auga e, en definitiva, pasaremos dun modelo reactivo a un modelo de xestión moderno e preventivo. E tamén quero deixar algo moi claro: a auga seguirá sendo un servicio público municipal. O Concello manterá en todo momento a súa titularidade.
o seu control, a inspección e a capacidade de exixir o cumprimento do contrato. O que buscamos é contar cunha xestión profesional que permite executar estes grandes investimentos para dotar a todas as parroquias de Ponteareas da rede de saneamento durante os próximos 2 anos cos recursos propios do Concello, sería simplemente inasumible facelo en tan pouco tempo. Hoxe non estamos votando só un expediente de contratación, senón que estamos decidindo o salto de calidade que experimentará a xestión da auga no noso Concello. Queremos deixar atrás décadas de atraso en materia de saneamento e queremos ofrecer aos nosos servicios un servicio acorde co que merecen. Por eso vos pido e remato a toda a corporación que apoyen este expediente, porque se apoyan este expediente tamén darán resposta á demanda que vostedes fixeron e promesas de que iban a dotar a todo Ponteareas de saneamento. Pois apoyen este expediente e defenderán esa postura. E se non apoyan, como acaban de amosar, pois a súa urxencia de saneamento en todas as parroquias quedará de boquilla, pero non quedará a efectos prácticos na realidade. Moitas gracias, señor Represas. Ten a palabra a señora Bautista. Bueno, como antes me pasé tanto el tiempo, porque la propuesta es bastante larga, yo no la leí entera, pero intenté leer los puntos que venían en la propuesta simplemente, pues ahora voy a ser muy escueta. Realmente, señor Ucha, no me mira así tan fijamente porque a veces parece que quiere intimidar y a mí no me intimida usted. Es que no me intimida usted, no me intimida. Y menos, no me va a faltar el respeto porque no se lo consiento, ¿entiende? A mí mi carrera, me dice que mi carrera política, ¿qué carrera política? Usted está obsesionado con una carrera política, en serio. Yo tengo mi carrera profesional como la tiene usted. Ahora, carrera política, podría estar en otro lado y no estoy. O sea, carrera política no es lo que me preocupa a mí. No, para nada. O sea, mi carrera política. En serio, ¿pero usted de qué vive? Usted, sinceramente, ¿de dónde sale? ¿Carrera política de qué? ¿Carrera política de qué? Yo tengo mi carrera profesional, hábleme, pero carrera política. Es que usted está, de verdad vive en, no sé, en un... No lo doy entendido lo suyo, sinceramente. Tiene una obsesión con la carrera política. Mira, es muy fácil. Yo no le voy a contestar a esto, sinceramente. No le voy a contestar porque... No le voy a contestar. ¿Sabe lo que tiene que hacer? Denúncielo y ya está. Es que no voy a entrar en este juego. Pues ya está. Denúncielo. Denúncielo. ¿Cree que cometí una no sé qué, no sé? Denúncielo. A ver si me voy a llevar yo algo de esto. ¿Pero usted de qué va? ¿Qué insinúa? ¿De verdad qué insinúa? ¿Que me voy a llevar yo algo de esto? ¿En serio? Parece que no me conoce, sinceramente, ¿eh? Pero sabe dónde tiene que acabar con esto. Y ya está, es que así se lo digo. Y el resto de las intervenciones, vale, que si, la verdad, subida de la cuota del agua. Pero vamos a ver, ¿vamos a caer otra vez en eso? Creo que todos los plenos que trajimos en ciclo del agua venimos con lo mismo. Creo que ya está súper explicado el tema de por qué subió el agua. Es que no voy a volver a explicarlo, sinceramente. Váyanse las actas de atrás y pónganse a ver los vídeos. Ya está, es que no voy a ser repetitiva, porque es R que R lo mismo. ¿Otra vez caemos en lo mismo? No, mira, pues ya que me pase el tiempo ahora, mira, ya acabó. Ya no sigo. Moitas gracias, señora Bautista. Ten a palabra o señor Ucha. Mira, Raquel, cando eu xogaba pelota na plaza, ti xa eras concelleira. Esa é a túa carreira política, vale? Esa a diferencia entre ti e nós. Sí, pero é que é así. É dicir que... Sí, con orgullo, pero leva aí máis de 20 anos. A realidade... Bueno, a realidade é a que... Pero é curioso que vostede, xusto na segunda intervención, non quere contestar porque non sei que... Do de David López non o quere contestar. O de Liomar non o quere contestar. Eso non o quere contestar. Mira, non fai falta que metamos nós un xulgado. É que xa o vai a meter Viacua. É que xa hai un expediente que lle está dicindo. Xa está aí. Entonces, vostede está presentando un expediente que lle están dicindo que é unha auténtica barbaridade. Falou o concelleiro do Partido Popular de que criterios transparentes e objetivos. Non, criterios subjetivos. É que o dice o expediente. Os criterios objetivos están empatados. É o criterio subjetivo. Nós defendemos a municipalización. Pero é que o proceso de licitación é un auténtico escándalo. Dos maiores escándalos que pasaron por esta corporación nas últimas décadas. E o traedes por urxencia. E xa lle dixo o compañeiro do Bloque Nacionalista Galego. Sempre que ven este expediente, ven igual. Que ten que ocultar a concelleira? Cal é o que hai detrás desto?
Onde están as conversacións? Onde está o cumprimento coa lei de contratación do sector público? Que exige unha autorización expresa por parte do Pleno para contratar con esa empresa. Onde están as ofertas das asesorías? E que neste proceso xa participou a privatización desde o minuto 1. Porque solo ver o expediente xa se ve quen construe o expediente, quen construe a licitación. Son dúas empresas privadas, especialmente quen determina isto é unha empresa privada e vostede non dá resposta, e vostede se vai polas ramas. E vostede se vai polas ramas porque a vostede non lle interesa decir absolutamente nada. Porque dende o silencio é desde onde vostede responde. E así leva décadas facendo isto. Porque vostede ten responsabilidade de goberno, porque vostede tivo responsabilidade de goberno, porque vostede foi concelleira de goberno nun dos peores gobernos da historia da democracia deste municipio, que condicionou o noso futuro, que estamos pagando a día de hoxe os desastres urbanísticos do vosso anterior goberno, que vostede xa estivo aí, e que vostede non é nova, e que vostede non é Nico, que vostede non é Manolo, e que vostede leva aquí 20 anos. Pode rematar. E remato xa, alcaldesa, dá resposta, por favor, dá resposta sobre esta empresa, dá resposta sobre esa empresa, non se vaya polas ramas. E non lle responde a Pontareas en Común, responde a veciñanza que está respaldada nesta bancada, que aquí hai 9 concellerías que lle están dicindo que dé a resposta, e non lle dá a resposta ni a Pontareas en Común, ni ao Partido Socialista, ni ao Bloque Nacionalista Galego. Que oculta este expediente? Que oculta este expediente? Eu imagino os funcionarios e as funcionarias cando ven pasar este expediente pola corporación. Sabe como tive que consultar este concelleiro a primeira vez este expediente? En papel. En papel. No ano 2025. En papel. E parecía un erro, pero coa concatenación de erros, pois xa agora xa non parece un erro, xa parece unha trama. Entón, responda vostede con sinceridade, e se non ten nada que ocultar, responda ante a veciñanza. Pero non desde o silencio, isto é política, hai que ser responsables co que cada un se fai. É unha auténtica vergonza o que está sucedendo con este expediente. E vostede dice, non nos contesto, como me pasei antes, non contesto. Este é o medo que tedes, esta é a realidade. Pasamos ao señor Bouzo. Pois entón, señor Pérez Prego, ten a palabra. Bueno, como ben se dice, é un escándalo. Vostedes non contestan a oposición, e xa non é só que non nos contesten a nós, é que vostedes están ocultando a información ás veciñas e veciños dese concello. E que non ímos a caer na trampa que nos pretende levar o portavoz do Partido Popular. Dice, no, apoyen isto, senón vostedes están en contra do saneamento. Home, hasta aí chegarían as bromas. Hasta aí chegarían as bromas. Non estamos a favor do saneamento. Estamos en contra deste expediente, da chapuza administrativa que vostedes están facendo, das irregularidades que están denunciadas e, polo tanto, xa só por eso non o vamos a apoiar. Pero tampouco vamos a apoiar polo modelo que plantexa. Porque vostedes o único que queren é facer propaganda. Pero aquí hai cuestións, incluso desde o punto de vista técnico, que advirten seriamente sobre ese modelo que tanto pregona se vai a poder levarse a cabo ou non. Como é o tratamento de lodos onde me quedei antes, donde a propia concesionaria xa advirte que para vaciar esas famosas edars autónomas hai que traer os residuos biolóxicos concentrados á depuradora actual, a cal non está preparada para resolver ese problema. E, polo tanto, xa fala no seu informe de que presentará unha oferta económica para adaptar a depuradora. Podemos atoparnos en poucos meses, si é que van tan depresa as obras que xa veremos, en que vostedes teñan feito tramos de depuración conectadas a esas autónomas que non poidan verter na depuradora porque non é capaz de asumir este novo sistema. Pois é posible que eso aconteza, pero vostedes irán ás parroquias a sacar a foto dicindo que fan o saneamento. Ou chegar a decir, vamos a sanear todas as parroquias, pero que mentira é esta outra vez? Vostedes me están dicindo que actuacións puntuais en parroquias que é o que traen aquí é o saneamento de parroquias integrales. Bueno, hombre, isto é un chiste mal contado, pero é un chiste desde o minuto 1 cando vostedes xa prometeron un saneamento en 2 anos cando materialmente era imposible. Imposible. Mentiron e siguen mentindo, que ese é o problema deste expediente. E, polo tanto, non vamos a caer na trampa de dicir que non apoiar este expediente é estar en contra do saneamento. No. Esa é a súa trampa onde vostedes nos queren levar, como nos levaron en redes sociais onte, de que estábamos en contra dos praceiros e das praceiras co traslado do mercado municipal. Non, hombre, a xente máis intelixente co que vostedes pretenden facer. Por lo tanto, que deberían, aparte de que técnicamente dicen non estamos adxudicando o contrato, vostedes saben perfectamente que aunque teña que vir a adxudicación definitiva, o que están traendo aquí é a adxudicación do contrato. Ou vostedes me están dicindo que FCC,
unha macro multinacional non vai a cumplir os requisitos que están aquí postos. A ver, hombre, eso poden contar a alguén que non este ao día do que está acontecendo. Pode ir Aquí se está rematando. adxudicando o contrato dunha forma xa casi definitiva, con un montón de irregularidades. E, polo tanto, que deberían facer é taparse un pouquiño Pode ir e rematando. sacar este contrato de encima da mesa e Ten a facer as palabra cousas o como señor corresponde, Gonzón. que están hipotecando o futuro de décadas deste Concello. Nada máis, moitas grazas. Señora Bautista, non respondeu a ningunha das preguntas. Seguimos sin saber onde está a autorización expresa do órgano de contratación, onde está motivado que entre todas as empresas do sector se decidise por esta empresa, onde se acredita a experiencia específica desta empresa ou deste técnico, onde están as ofertas a outras empresas e, sobre todo, como coñeceron vostedes a este técnico. Iso sería importante. Tome nota do que está apuntando o señor Carrera, que adoita ter bastantes mañas para sair destes asuntos, non? E, claro, que ademais xa a secretaria habilitada, anterior, a última que estivo aquí, advertiu en outras mesas da necesidade de que consten os trámites previos de autorización polo órgano de contratación, porque senón supón un incumprimento da normativa de contratos do sector público, non? E aquí estamos falando de que basicamente decidiu un técnico externo. A mesa de contratación simplemente se limitou a aceptar o que decía ese técnico, unha mesa de contratación, por certo, presidida pola señora Raquel Bautista, que hai que recordar que aquí agora, neste mandato, volven ser os políticos os que presiden as mesas de contratación. Volven ser os políticos os que presiden estas mesas de contratación. Mire, vostede di que volvemos a falar da suba da auga. Ás veces que faga falta. Ás veces que faga falta volveremos destapar a súa estafa, a súa o seu atraco a man armada ás veciñas e veciños con esa suba de impostos brutal, xa non só da auga, sino tamén de outros conceptos, non? E que estamos falando aquí dun contrato que desempata un técnico externo con unhas limitacións que quedan demostradas neste expediente. E precisamente hai quen denuncia esta cuestión e que fan vostedes? Pois o mesmo que aquí, silencio. Presentan ao órgano de contratación unha denuncia desa ausencia de autorización, presentan unha solicitude de copia do contrato menor, resérvanse a outras medidas legais, solicitan a suspensión de procedimento de licitación. Como reacciona o goberno? Con silencio. Volven a presentar outro escrito cunha queixa formal de resolución do anterior, destapando novas irregularidades, confirmando os indicios e injustificación da externalización do sobre C a un perfil non cualificado. E como responde o goberno? Con silencio. E ven aquí este pleno aínda despois de facer intervencións incendiarias como pretende facer habitualmente o señor Francisco Jesús. Nos insistimos, o que queda claro aquí son os feitos. Primeiro, a suba brutal da taxa da auga. Segundo, o engano electoral de vostedes a veciñanza dicendo que en 2 anos terían saneamento. E terceiro, o seu modelo, que xa vemos que o seu modelo é inzar con tareas de mini depuradoras. Este é o seu modelo e toda esta propaganda que o que lles interesa finalmente a vostedes dura o que dura, porque non estamos falando ni siquiera do saneamento de todo o rural, sino só de algunhas parroquias e, por certo, durante 25 anos. Sí, o resumen do que está pasando, que vostedes están defendendo, que igual o señor Ucha teñen que expulsar da súa ideoloxía, é que aquí hai unha empresa actualmente adxudicataria do servicio que está defendendo os seus intereses, porque non quere marchar. Non quere desprenderse ese servicio. E despois está a obriga dun goberno municipal de que tiña que ser a súa obriga. Unha vez caducados ese contrato, fai polo menos, creo recordar así, 5 anos, vostedes non fixeron nada. E a obriga dos gobernos municipais que estén en cada momento é unha vez caducado o contrato, volver a licitalo. Que fixeron vostedes? Sin contrato, adxudicarlle a dedo a actual empresa que continúe. E non moveron un papel. Iso tamén ten unha responsabilidade. Esa é a primeira. A segunda, agora mesmo, non sei por qué, todas esas reclamacións legítimas e que pode presentar calqueira non significa que sean verdade. Ben,
pois as presenta a empresa actualmente concesionaria. Porque non quere abandonar o servicio, como pode ser lexítimo. Ora, vostedes póñense de lado desa empresa, que tanto criticaron durante toda a vida, que era un pelotazo, que non sei que non sei canto. Ora, vostedes son os principales defensores da actual empresa concesionaria Viacua. Señor Ucha, pero non é que defendía o modelo municipal. Como está defendendo a capa espada aí de forma férrima a Viacua? Carai, non sei, igual a vostedes seguro que lle pagaron algo por detrás ou insinuaronlle algo, porque esa defensa tan acérrima dunha única empresa particular, a vostede, que é un capitalista profundo, nato e de raíz, pois a verdade é que é bastante incongruente. En canto a este contrato, efectivamente, vamos a dotar nos próximos 2 anos ao saneamento na totalidade das parroquias. Señor Prego, se non o sabe, volva a ler o expediente. Xa sei que son moitas páxinas. Hai xente que necesita 2 días e hai outros que necesitan pois máis días. Vostede será do que necesite máis días, pero é a totalidade do saneamento na totalidade das parroquias. Vostedes queren aprobar facer saneamento nas parroquias? Levanten a man con sí. Vostedes non queren facer saneamento e solo de boquilla? Sí, queremos saneamento. E na realidade non. Xa o demostraron na anterior legislatura que non o fixeron e ora nesta ratifícanse nun contrato extraordinario de 32 millóns de euros para facer saneamento en todas as parroquias que comezará a final deste ano. Votan que non. Nada máis. Muchas gracias. Ten a palabra a señora Bautista. Bueno, muy bien explicado, la verdad. Señor Uchara, le queda claro. Si tiene algún problema, vaya al juzgado, denúncielo y ya está. Si no, vaya con la empresa que está en la actualidad, que fue la que presentó el escrito, el que no le gustó esta otra empresa, lo denuncia en conjunto y se soluciona el problema. Vuelven otra vez con el tema de la subida del agua. Yo de verdad es que creo que son masocas, en serio. Es que no es normal. ¿Por qué, a ver, señor Bouzó, por qué hay subida del agua? Pero antes le dije que buscaban las actas, pero es que, en serio, ¿subieron el IPC ustedes durante todos los años que estuvieron desde el año 2016 al 2026? 2023, perdón. ¿Lo subieron? Era obligatorio. Obligatorio, exactamente. ¿Lo subieron? Entonces, ¿qué quieren ahora que hagamos? ¿Que no lo cobremos? Es que yo no lo doy entendido. Ya por no hablar del convenio firmado por su compañera, depuradora de la Moscadeira. ¿Quién la tiene que pagar? ¿Qué pone en ese convenio? Que se paguen el recibo del agua. Es que yo no sé qué quieren ustedes, que ahora que lo incumplamos, el convenio firmado. Nada más. Moitas gracias, señora Bautista. En primeiro lugar, antes de pasar a votación, aclarar que este expediente iniciouse no ano 2024. Tiveron 2 anos en consultar o expediente cada vez que solicitan acceso ao expediente. Aí demostran se están liberados, que moitos de vostedes están, que non teñen tempo ou que non se preocupan ou que non fan ben o voso traballo. Eso en primeiro lugar. En segundo lugar, efectivamente, ese titular pon 2 anos. Levamos co expediente, con este expediente administrativo, tratando de traelo aquí para a súa aprobación. De aí a urxencia, porque queremos licitar canto antes. En terceiro lugar, vostedes, hai un refrán que di que creo ladrón que todos son da súa condición. Si vostedes están a ver paxariños polo aire, creendo que todos dentro do despacho, sabe o que lle molesta? Que co socio de goberno eu son amiga, e co socio de goberno levome ben. Iso moléstalle tremendamente, porque estarían encantados de estar a criticar constantemente como se levan Juan Carlos e Nava. Pero como nos levamos ben, e como son proxectos moi importantes de goberno, este goberno está precisamente en coalición. E tratamos todos os temas e máis importantes, dende logo, Juan Carlos máis eu. O resto dos temas son todos os concelleiros, por suposto. Por suposto. Iso é a pena que teñen vostedes. Como vimos aquí, vimos co expediente para tramitar e adxudicar se cumplen todos os requisitos, claro que sí. A vostedes xa se lles acabou o conto de o titular ese que ensena o señor Bouzó constantemente cada vez que ven o ciclo da auga. E por vostedes estarían encantados que isto o retrasáramos. Pasamos a votación. Votos a favor.
Abstencións? Votos en contra? Queda aprobado. Pasamos ao seguinte punto da orde do día, que é aprobación se procede do expediente de contratación das obras contidas na fase 1 do proxecto reformado básico de execución do equipamento deportivo de atletismo das Rabadeiras en Fontela. Ten a palabra o señor Represas. Ben, traemos agora neste punto a aprobación do expediente de contratación para iniciar as obras do novo equipamento deportivo de atletismo situado pegado ao actual cemiterio municipal e tamén ao futuro novo centro de saúde de Pontareas. Este é un equipamento deportivo de atletismo que se sitúa no lugar das Rabadeiras, un proxecto que forma parte da estrategia de mellora das infraestructuras deportivas do noso municipio. O proxecto supón a construción dun gran pabillón cuberto de atletismo, unha instalación deseñada para que os deportistas poidan practicar esta disciplina deportiva durante todo o ano, independentemente das condicións meteorolóxicas e ofrecendo así unhas condicións para a práctica do deporte que hoxe non existen en Pontareas. Non estamos falando dunha instalación pensada únicamente para correr, senón que será un espazo preparado para o adestramento das principais disciplinas do atletismo, como as carreiras de velocidade, os saltos de longitude, triple salto e salto de altura. Ademais dunha ampla pista de quecemento e preparación física, converténdose nun centro de adestramento e competición moi completo para deportistas de todas as idades. O edificio incorporará tamén todos os servizos necesarios dunha instalación moderna, 4 vestiarios para equipos, vestiarios adaptados, vestiarios para adestradores, enfermería, almacéns para material deportivo, zonas de control e un graderío de aproximadamente 250 espectadores, coa previsión de poder ampliar o aforo no futuro mediante un graderío retráctil. Outro aspecto importante é que se trata dun proxecto deseñado pensando na integración coa súa contorna. O edificio adapta a súa volumetría ao terreo, conserva boa parte da vegetación existente e crea novos espazos verdes, buscando unha integración paisaxística co entorno e, como decía, tanto co actual cementerio municipal como tamén xa está pensado co futuro centro de saúde que ahora mesmo está licitándose a redacción do seu proxecto. A actuación completa desenvolverase en varias fases e contará cun investimento global superior aos 4,3 millóns de euros. Hoxe damos o primeiro paso para iniciar dunha vez por todas estas obras cun importe superior a 1,5 millón de euros, o que permitirá comezar a executar a estrutura principal do edificio, a reta cuberta de velocidade e tamén parte dos baños e gradas. Este proxecto, como decía, permitirá que Pontareas dispoña dunha infraestructura con capacidade para acoller concentracións deportivas, xornadas técnicas e diferentes competicións, reforzando, como xa vimos facendo nesta legislatura, a práctica deportiva tanto a través do reforzo e incremento de líneas de axuda como tamén coa mellora da práctica totalidade de todas as instalacións deportivas que a chegada a este mandato por parte deste goberno, a súa situación era, como estaban os chiringuitos da Freixa, así tamén estaban as instalacións deportivas. Non estaban nin pechadas, que hasta tiñan muros todos caídos, había varias portas de entrada en varias instalacións deportivas. En definitiva, hoxe iniciamos un proxecto pensado para o futuro, que ampliará a oferta das instalacións deportivas municipais e contribuirá a fomentar a práctica deportiva e os hábitos de vida saludables entre toda a veciñanza. Remato pedindo o seu voto positivo para este expediente de contratación. Se vostedes queren seguir contando con instalacións deportivas de referencia diversas e que podan entrar e dar cabida a todo tipo de deportistas, pois adiante. Se vostedes queren, seguir opoñéndose a todas as iniciativas que nos facemos, xa sea obra nunha rúa, xa sea apertura do mercado municipal, xa sea, etcétera, pois sigan opoñendo todo. Muchas grazas. Ten a palabra o señor Ucha. A alcaldesa lévase ben co Juan Carlos, recuperaron a relación ata que descubra que no 2027 pois igual a CIP acaba aquí con nós no grupo mixto. Sí,
sodes un tripartito e tamén coa terceira pata vos levades moi ben. Só hai que consultar as redes sociais para ver o ben que vos levades con Independentes Pontareas. Solo fai falta ver. Vale, pois el igual non pensa mesmo, non sei, falade, porque igual a información é diferente. Dos, como era? Uno non dan se dos lo quieren, non? Vale, bueno, vamos ao que pasa. Nico, personalidade aí, o teu é personalidade aí. Dicir, non presenta xa nin o teu portavoz, que se pira do pleno. Non, presenta o Partido Popular. Eres o concelleiro de Deportes. Eres o concelleiro de Deportes. De verdade, o concelleiro de Deportes non ten nada que decir en isto? De verdade, o concelleiro de Deportes non ten nada que decir nun proxecto que nos vai a custar 4,4 millóns de euros máis sobrecostes que ninguén quere? Mira, vostede pode ter moitos defectos. Eu non o coñezo persoalmente, me parece unha persoa amable no trato, pero o que sí sei de vostede é que é deportista. E que ama o deporte. Por lo tanto, calquer persoa que sea deportista e que ame o deporte sabe perfectamente que isto é unha auténtica barbaridade. Só fai falta escoitar as persoas que fan atletismo, ben sexa de forma semiprofesional ou ben sexa de forma amateur. Non coñezo a ninguén que me dixera que quere este proxecto. Incluso dixeron en sede plenaria e dixeron, por favor, destinade estos cartos a outra infraestructura deportiva. Cando falábamos d'1,5 millón de euros. E agora falamos de 4,5 millóns de euros. Nun proxecto que ninguén quere, pero non só eso. É que este proxecto, o que se está traendo hoxe aquí, ven plagado de irregularidades, cun informe de secretaría negativo que non dixo nada ao concelleiro e cun informe de intervención que nos está dicindo que non se pode aprobar que está desaprobando unha posible licitación pendiente de conseguir os cartos, que vos está dicindo as habilitadas nacionais que isto non pode vir aquí, que non hai unha fase por separado, que va a desaprobar a fase 1 e está presentando un proxecto completo, que non están garantidos os fondos da Deputación, que van a caducar, que tedes pedida unha prórroga e non está todavía concedida, que non se pode facer isto. Vos lo están dicindo as habilitadas nacionais. Pero vos, sin saber moi ben por qué e para qué, seguides adiante. Un proxecto, un expediente plagado de irregularidades que non o dice Pontareas en Común, que o dice a Secretaría Municipal e a Intervención Municipal, que ninguén quere, é dicir, que non cubre ningún tipo de necesidade, que nos vai a custar 4,5 millóns de euros e vos seguides para adiante. Pero por qué? Nico, cal é a túa opinión sobre isto? Cal é a túa opinión? De verdade, que son 4,5 millóns de euros, que é unha auténtica barbaridade. Que estamos falando nunha porcentaxe elevadísima do presuposto de Pontareas e estamos falando dunha cantidad elevadísima dos cartos disponibles para facer infraestructuras. Nico, tío, por favor, di algo. Di algo. Eres concelleiro de Deportes. Sabes que isto é unha barbaridade. Al lado tes unha persoa que tamén sabe de deportes. E me gustaría saber a súa opinión. Me gustaría saber a súa opinión. Porque fai un ano sabía a súa opinión. E agora no. Manolo, tío, que tú eres veciño, que tú sabes de que vai isto. Por parte do Bloque Nacionalista Galego que vai a ter que intervir. Por parte do Bloque Nacionalista Galego que vai a intervir. Pero logo continúo. Acabo de preguntar. Pero por parte do Partido Socialista. Acabou o tempo. Acabou, pero déxeme cagar de segundos. Que a vostede só le interesa cando, non sei. Pasou 54 segundos. Moi ben, vale. Pero é o suficientemente importante como para dedicar un minuto máis de noso. A segunda intervención. Por parte Fernández Soaje. Bueno, está claro que teñen presa, non queren debatir os temas, punto. Ben, lamentable non escoitar o concelleiro de Deportes, o concelleiro de Deportes non está, sencillamente figura, pero nada máis. Hoxe non traemos aquí a debate se Pontareas merece unhas mellores instalacións deportivas, que por suposto que sí, se hai que apoiar ao atletismo, por suposto que sí, o resto de disciplinas, por suposto que sí. O que debatimos é o proxecto que traen vostedes aquí. Estamos falando dun proxecto que supera os 4 millóns de euros e que ainda por riba non conta co apoio dos posibles usuarios do proxecto que vostedes queren aprobar. Ben, primeiro problema. Traen vostedes un expediente que ten un informe desfavorable da Secretaría Municipal. Nada máis e nada menos.
E a Secretaría Municipal é o órgano responsable de garantir a legalidade dos procedementos administrativos neste Concello. E lle está dicindo a Secretaría Municipal que este expediente non cumple coa legalidade. Intervención, outro tanto do mismo. E quen fan vostedes ante estes reparos que lle están indicando os funcionarios públicos? Que fan vostedes? Correxir o expediente, elaborar un proxecto independiente, reforzar a xustificación, porque hasta podíamos chegar a entender que vostedes, bueno, consideran que o que están a facer está ben e poderían reforzar esa xustificación. Non. Vostedes din, non somos os mellores, isto pa diante, pa pleno, levantamos a man e aquí se acabou. Pero é que levantar a man neste pleno ten consecuencias. E o que vostedes nos están a pedir para aprobar este proxecto é que nos cometamos unha ilegalidade. E non o imos facer. Non conte con nos para iso. Mire, gasta vostede 4 millóns de euros e nos preguntamos: quen pediu esta instalación? Esta instalación que vostedes van a facer. Que clubs a avalan? Que federacións consideran que é a mellor solución? Que estudios de demanda existen? Porque, claro, fai 2 días no pleno, a señora concelleira Raquel Plana facía todas estas preguntas a raíz dunha proposta. Cales son os informes con que vostedes contan? Ou isto é un capricho máis da alcaldesa e o seu fiel compañeiro Juan Carlos Carrera? Claro, ellos se lo guisan, ellos se lo comen. Un caprichito máis que nos vai costar 4 millóns de euros. Porque non contan nin sequera co apoio dos atletas que van usar estas instalacións. Mire, señor Francisco Jesús, as grandes inversións necesitan seguridade xurídica, necesitan respaldo social e necesitan responder a unha necesidade real. Pode rematar. E a comunidade atlética xa llo dixo neste pleno. Retiren vostedes ese proxecto, fagan unha pista de atletismo en consecuencia, unha pista de atletismo que sirva para o atletismo cando teñan os recursos necesarios e invirtan eses cartos noutra necesidade que hai moitas nesta vila. Ben, isto é outro disparate. Pero a realidade é que vostedes con esta pistiña de atletismo van de disparate en disparate. A verdade é que xa pouca capacidade teñen para sorprendernos. Xa falamos da falta de respecto á comunidade atlética, que manifestou reiteradamente que non quería esta instalación porque non é útil para elas, pero vostedes ningunean a comunidade atlética. Como non van a ningunear a comunidade atlética se ata ningunean ao seu propio compañeiro de goberno, ata ningunean ao concelleiro de deportes que o teñen sometido a un silencio atronador? Xa falamos en outras ocasións de traer a este asunto a un pleno extraordinario, sen antelación, de urxencia, e hoxe sumámoslle, ademais, traelo a un pleno extraordinario de urxente con antelación de menos de 24 horas. Pero é que agora, ademais do disparate que xa coñecemos, ven o disparate de querer contradecir aos técnicos. Pero iso non é todo. Que non sexamos cómplices do seu disparate. Pretenden traer aquí vostedes isto a pleno para que non sexamos cómplices do seu disparate de contradecir aos técnicos municipais. Porque, claro, lendo os informes, o que recollen os técnicos municipais non deixa de ser o que di a lei, o que indica a lei. Non parece que haxa ningún erro de fondo que permita desacreditar aos técnicos como vostedes queren facer. Ao contrario, a súa conclusión está apoiada no artigo 13.3 da Lei de Contratos e na doutrina da Xunta Consultiva de Contratación Pública do Estado. Pero claro, quen son os técnicos para estropear un titular e unha fotografía deste goberno? Pero quen se creen que son os técnicos? Claro, evidentemente. O informe xurídico do secretario do día 28 de xullo, por certo, o día no que vostedes pretenderon traer isto ao pleno de urxencia con só 5 horas de antelación, di claramente que o artigo 13.3 da Lei de Contratos do Sector Público permite contratar separadamente partes dunha obra completa cando sexan susceptibles de utilización, etc. No expediente non consta informe o documento técnico específico que acredite que a fase 1
cumpre algún dos requisitos indicados, isto é, que sexa susceptible de utilización independente ou que poida considerarse substancialmente definida. A existencia de medicións, orzamentos, planos ou outros documentos que permitan identificar as unidades incluídas na fase 1 non equivale por si só á existencia do proxecto independente exixido polo artigo 13.3 da Lei de Contratos do Sector Público. E a interventora acrecenta: esta circunstancia foi posta de manifesto no informe desfavorable emitido pola Secretaría, afectando directamente a legalidade da preparación do contrato e a procedencia da súa licitación independente. Están dicindo os técnicos, isto está afectando a legalidade deste contrato e, en consecuencia, acrecenta a interventora, non procede a aprobación do expediente de contratación mentre non sexa enmendada a citada deficiencia de conformidade co disposto no artigo 216.2 do texto refundido da Lei Reguladora de Facendas Locais. A vista dos informes da Secretaría de Intervención, o que pretende o Goberno da dereita é que o Pleno sexa cómplice das irregularidades que o Goberno quere cometer en materia de contratación, trasladando a todos os concelleiros e concelleiras, tanto do Goberno como da oposición, porque tamén os do Goberno queren facer cómplices, algún levantará a man sen saber moi ben para que, queren nos facer cómplices de levantar un reparo suspensivo perfectamente motivado polos técnicos municipais. Por lo tanto, estamos ante un capricho máis tramitado a toda presa, sen o control nin as garantías necesarias e pretendendo gastar uns cartos dos que o Concello aínda non dispón, e por enriba nun proxecto que para nós foi un engano desde o primeiro minuto. Basta xa de seguir adiante cos seus caprichos a toda costa, porque, insistimos, os seus caprichos saennos moi caros ás veciñas e veciños de Ponteareas. Moitas grazas. Ten a palabra o señor Represas. Sorpréndeme que hoxe non traían camisetas, xa se lle acabaron. Pasaron por todos os colores, verde, azul, vermella, de todos os colores. De todos os colores. Pero bueno, hoxe xa, ou non sei, colleron as camisetas ou quedaron sen presuposto para camisetas. Pero bueno, nada, sigan así, negándose a todo e vamos ben. Mire, PSOE, dicen que no, que membros do goberno que figuran, son figurantes. No, os maiores figurantes foron vostedes no anterior goberno co Bloque Nacionalista Galego. Que pintaban? Así acabaron, é normal. É normal, pero bueno, con unha persoa número 1 que se presentou candidato a alcaldía e antes de empezar a legislatura se abandonou. Iso a súa serenidade, o sea, o seu talante, o seu, non sei, e van a predicar con iso, non? Entón, digo que ainda lle poden dar gracias que quedaron en 2. Ainda lle poden dar gracias. Ben, despois, vamos a falar, vou a dar explicacións correspondentes ao informe desfavorable, que isto parece que, non sei, acaba o mundo. Ben, aquí hai un proxecto único para toda a instalación deportiva, un gran pabillón cuberto de atletismo para a práctica de múltiples modalidades, como dixen anteriormente, un proxecto que supera os 4,5 millóns de euros, un gran proxecto estratégico, porque as grandes inversións, señores da oposición, as está facendo este goberno. Este actual goberno. As grandes inversións. Díganme vostedes que inversións nunha única edificio, unha única intervención realizaron vostedes. Saben cal foi a súa máxima grande inversión? A Plaza Bugallal. Aí quedou. A Plaza da Iglesia. Aí quedou. Mostra de orgullo pontereán. A xente, cando vai afora, os pontareáns decimos: veña a ver a miña plaza, porque a verdad que está preciosa. Todo o mundo que veña a Pontareas, que veña a ver esa plaza. Esa é a súa gran inversión. Ese proxecto é un gran proxecto e o que vamos agora é iniciar a primeira fase dese proxecto, con informes do arquitecto redactor do proxecto que especifican moi ben as diferentes partidas e obras que teñen que ir acometéndose ao longo do tempo. Iso é o que está, o proxecto non redacta o Partido Popular. Estou intervindo como voceiro do grupo, o voceiro do goberno municipal. Ten a palabra o señor Ucha. Non sabía eu que era voceiro do goberno, vostede. E vostede, ata onde eu sabía, era voceiro do Partido Popular, pero agora é voceiro do goberno. Eu insisto. Eu xa falei alguna vez de ir ao supermercado, de facer deporte. Eu si teño algo de tempo esta mañán, si o meu pequeno me deixa, igual vou a dar unha volta ata Chan da Gándara e volvo. E por aí a veces me cruzo persoas que tamén se sentan dese lado. É que eu creo que darlle políticamente algo, voltas sobre algo técnico, porque isto ten tela, sobre algo tan humano como é para que nacen os proxectos. Hai unha necesidade, hai un proxecto. Vender unha gran inversión
sobre algo que ninguén pediu e que toda a comunidade atlética está dicindo que vai a ser un auténtico despilfarro de cartos públicos, tanto na súa execución como no seu mantemento, é un disparate. Pero que hai persoas dese lado que estou seguro que pensan o mesmo que pensamos nós. Estou seguro, 100%. Porque hai persoas dese lado que se levantan ás 6 da mañán para desbrozar, para que haya xente que poda facer deporte. O meu infinito respeto ante esas persoas. O meu infinito respeto. Pouco máis. Nico, de verdade, eu non quero insistir. Non quero insistir contigo. Porque non te coñezo, insisto. Nin persoalmente, pero tampouco que o que me interesa políticamente. Descoñezo cal é a tua opinión política sobre a necesidade deste proxecto. Pero me atrevo a decir que canto menos tes dúbidas. Porque dubidar é humano e legítimo. E se hai alguna persoa que non ten dúbidas sobre este proxecto, xa non digo que se posicione en contra, que non teña dúbidas sobre este proxecto e que non quere a Pontareas. 4,5 millóns de euros. Este señor que está defendendo con esta soberbia un proxecto que non sabe ni para que serve, solo fai única e exclusivamente para seguir alimentando esa lógica de que o Partido Popular fai grandes inversións. E remato xa, alcaldesa. A realidade é esa. É un proxecto de 4,5 millóns de euros que ninguén quere. Eu insisto, última pregunta e última reflexión. Que faríamos con 4,5 millóns de euros se os dedicásemos ao deporte? Muchas gracias. Ten a palabra a señora Fernández Soaje. Ben, concelleiro, está moi preocupado polos candidatos do PSOE. Tranquilo, home, non se preocupe. Tamén o vexo preocupado polas camisetas. Cando queira lle traemos unha. As camisetas son un xesto, concelleiro. Son un xesto de que a xente non está de acordo co que vostedes fan. Saben por qué? Porque non escoitan. Non son capaces de escoitar. Levan vostedes un proxecto de 4 millóns de euros que, ademais de ser ilegal, porque o están dicindo os informes do secretario e da interventora, ademais de traer un expediente que non está ben formateado, ademais, vostedes van a hipotecar a este concello para pedir un préstamo para executar os 4 millóns de euros dunha pista de atletismo que nin os propios atletas a queren. A vostede lle parece iso unha boa xestión, señor concelleiro? A min non. E ten vostede a pouca decencia de vir a este pleno e pedirnos e exixirnos que votemos a favor dunha ilegalidade. Vostede sabe o que significa prevaricación? Sabe, coñece ese término? Adoptar unha decisión a sabendas de que é ilegal. Pero como pode ter esa pouca vergonza e fai 2 días traer a este pleno unha moción sobre corrupción? De verdade. E ainda están a tempo de rectificar. Isto é un capricho. Este é o goberno dos caprichos da señora Navacastro e o señor Juan Carlos González Carrera. 4 millóns de euros que vamos a ter que pagar todos os ponteareáns e que se podían destinar a moitísimas das necesidades que ten esta vila. Esa é a súa xestión. Non imos votar a favor de un expediente que non é legal. Trouxemos este pleno unha iniciativa que era estudar entre todos unhas novas instalacións deportivas para Pontareas. Con 4 millóns de euros podíamos ter unhas instalacións deportivas en Pontareas ao nivel que Pontareas se merece. Moitas grazas. Ten a palabra o señor Bouz. Señor Francisco Jesús, nos a camiseta que defendemos é a camiseta local, a camiseta dos veciños e das veciñas. Non sabemos que camisetas defenden vostedes. Só hai que ver estes 2 puntos que viñeron hoxe a este pleno extraordinario. E haberá que ver a quen acaba beneficiando realmente toda esta operación, porque o que non está nada claro é que a veciñanza de Pontareas vai a ser a principal beneficiada. Mire, vostede falábanos de inversións, de que vostedes fixeron moitas inversións. Se non pasase por aquí o BNG nos últimos 8 anos, vostedes non podían facer ninguna desas inversións. Unha,
pola situación económica na que se atopaba o Concello, e outra porque esas inversións que vostedes están facendo grazas a que houbo, por exemplo, quen recuperou edificios, quen recuperou os edificios da Praza Maior, tanto do Centro Cívico como da Seguridade Social, quen recuperou o edificio da nave de Aceiros para que vostedes agora presuman de novo mercado, quen recuperou o edificio da Curuxeira para que vostedes agora presuman de ludoteca, pero de que inversións ven a falar vostedes, señor Francisco Jesús? Se non fose por o traballo que vostedes atoparon feito, vostedes non poderían presumir de ninguna inversión. E se non fose porque quedou un plan urbanístico aprobado, vostedes non poderían presumir de ninguna inversión. Póñanse a traballar en realmente poñer en marcha todas as inversións que son posibles grazas a iso. E despois, entón, presuman do que queiran. Nos dicimos, se están tan seguros da legalidade, se vostedes confían tanto na súa proposta e pensan que os técnicos están equivocados, porque así funcionan vostedes, a súa soberbia falles pensar que vostedes controlan aquí de todo máis que nadie, e que os técnicos sempre se equivocan porque vostedes son os que saben, e pobre do técnico como se negue a firmar según que documentos, porque diso tamén podremos falar en algún momento. Pero se vostedes están tan seguros da súa proposta, completen o proxecto, enmenden as deficiencias que lle marcan os técnicos, garantan o financiamento e traian este expediente con informes ao pleno municipal con informes favorables dos técnicos. Nós insistimos, o que non poden facer é querer trasladarnos a este pleno, remato, a responsabilidade de avalar o que os propios técnicos municipais consideran que non debe aprobarse. Pídesenos que avalemos, con escasas horas para analizar esa documentación, unha decisión contraria aos informes e cun financiamento que aínda non está consolidado. Insistimos, o razonable sería enmendar este expediente, redactar e aprobar o proxecto independente, obter o informe técnico correspondente e volver traer o asunto ao pleno con todas as garantías, porque senón, como lle din os técnicos municipais, vostedes están actuando directamente en contra da legalidade. Moitas grazas, señor Bouzón. Para o turno de peche ten a palabra o señor Represas. Simplemente vou a pechar facendo unha reflexión en canto a que vostedes defenden unha serie de infraestructuras, parece que son os máximos defensores do deporte, e me remito que fixeron. Aí está o que fixeron. Vale, exactamente nada. Infraestructuras, campos de fútbol, campo de fútbol San Mateo, en infraestructura deportiva inaugurado. Sí, fixo vostede, non, señor Bouzón, sí. Espectacular. Iban a chegar unhas gradas móviles, non sei se quedaron pola súa casa ou non sei por onde chegaron. Ahora iniciaremos a obra do campo de fútbol de Oliveira, reforma integral de Pardellas, cambios de pista nos pabellóns, creación de unha zona de tiro con arco, reforma do campo e reparación de todos estes perfectos que había no campo de fútbol das Searas de Anguares, etcétera, etcétera, etcétera. Que fixeron vostedes? Deixar cair todo. Sí, sí. Era dantesco entrar nos pabellóns. E pódense facer grandes infraestructuras sin ter un plan xeral aprobado, porque como se fixeron as anteriores, entón, dígame. Moitas grazas. Eu recordo que a comunidade dos que practican pois este deporte de atletismo, que contando, pois creo que hai unha olímpica neste concello dos 23.800 habitantes, dixeron que non querían unha pista de atletismo de 200 metros. Falaron da alternativa de módulo. De todas as maneiras, estamos a falar de... Aquí temos unha piscina municipal que non é unha piscina olímpica, é unha piscina para todas as persoas que queran practicar natación. En este caso, o que se trae hoxe aquí é para a práctica de deporte base. Se non o queren entender así, pois non o entendan. Aquí temos 23.800 habitantes, é para disfrute de todos. Pola miña parte, nada máis. Pasamos a votación. Votos a favor, abstencións, votos en contra, queda aprobado. Non habendo máis asuntos na orde do día, se levanta a sesión.